Durou moi poucos segundos, pero na aldea do Freixo, en Sanxenxo, tardarán moito tempo en esquecerse do vivido onte. O tornado cebouse especialmente coa casa de Fátima. Os fortes refachos arrancaronlle dun golpe a metade do tellado, fiestras e mesmo parte da cheminea. Quedou todo o tellado afectado. Unha parte moi grande quedou totalmente sin tellado ningún. Toda a tella no suelo, caindo pola hueco da escaleira, vou a tapa da chimenea e rompeu todo o hueco. Entonces unha velus que había quedou colgando e todo o tellado voou. No momento do fenómeno, no interior da vivenda só estaba a súa nai e a sorte quixo que o tornado deixara intacta a estancia na que a muller se atopaba. Ela estaba na zona de justamente onde menos afectou no tellado, onde menos só levaron unhas tellas, pero a outra parte caeu totalmente. E bueno, coa placa non sofreu danos. Fátima, o seu home, os seus 2 fillos e maila a súa nai xa non puideron dormir onte na súa casa. Pola de agora teñen que facelo noutra vivenda á espera de que os técnicos avalíen os danos e se garanta por completo a seguridade dentro do inmoble, polo menos da parte na que non houbo danos. Fátima recoñece que aínda non creo que lles pasou. Non sei, eu asimilando todavía, entonces non, de momento non te paras a pensalo, penso que non, asimilando aínda o que pasou, tratando de normalizalo. A sorte tamén quixo que no momento do tornado Fátima non tivese o coche dentro deste garaxe que, como ven, foi pasto tamén do fenómeno meteorolóxico. Na aldea do Freixo, ademais, moitas outras propiedades sufriron danos, dende tellados ata galpóns ou hórreos. Por sorte, e a pesar dos numerosos estragos, ningunha persoa resultou ferida.